Bueno, buenas tardes. Tengo el placer de iniciar este nuevo ciclo de comunicaciones sobre diferentes estudios que se llevan a cabo en Galicia. Antes de nada, me dicen que os comunique que quienes hayáis solicitado el certificado y no lo hayáis firmado, que paséis a la hora del descanso para firmar en la mesa que hay fuera. Y también que os invitemos a que visitéis la exposición de bibliografía galega que está en la planta baja, organizada por Guillermo. El apellido me resulta un poco raro y no me acuerdo ahora cómo es, y que son primeras ediciones de estudios sobre diferentes aspectos de Galicia, arqueología, etnografía, ciencias, etc. Y bueno, dicho esto, pues presento esta primera comunicación con la que nos va a deleitar José Luis Vilar Pedreira, que es miembro del Instituto de Estudios Miñoráns, y con un título que me vais a permitir una pequeña malicia, porque cuando lo lee un castellano rudo como el presente, pues bueno, los ojos ven, pero el cerebro lee, y entonces donde pone talasonimia, que evidentemente todos sabemos lo que es, yo leí talasocracia, digo, vaya, una talasocracia galega. Digo, ¿qué ha pasado a lo largo de la historia que se me escapa? Y luego sigo leyendo como castellano y leo no mear o mar. Para un castellano este título como que choca, ¿no? Bueno, pues el título de la charla es Talasonimia, nomear o mar como estrategia de dominio do medio. Así que, adelante. Ben, hai que leválo con humor. Toponimia e talasonimia, que é unha palabra máis rara. A verdade é que cando comezamos os estudos de talasonimia no IEN hai 22 anos, foi a cando o Prestixe. Eu tiña algunha recollida feita de meu avó Manolo Jardés, que era mariñeiro, pero en serio puxemos alá polo 2001 e 2002. Era unha palabra que collemos da bibliografía catalana, que si o tiñan bastante adiantado, catalana e valenciana, tiñan os estudos toponímicos bastante adiantados. Unha teima do IEN é a memoria histórica, outra teima é a arte rupestre, outra teima é a recollida de toponimia, que non está ben valorado no noso país, o que se vai perder cando non haxa a quen preguntarlle. Explícome. Cando falas de toponimia, dos nomes do mar e dos nomes da terra, a xente logo che contesta que iso está nos mapas, iso está nos mapas topográficos. A ver, cando a recollida de campo fai un técnico unha técnica que é competente e o informante é bo, en Galicia, que ten 30 km cadrados, a nós, e xente que recolleu, saen máis de 100 topónimos por kilómetro cadrado. Son 3 millóns. Pero claro, agora pensade cantos centos de aldeas hai abandonadas hoxe onde non se recolleu toponimia, e cando se quere recoller os informantes morreron ou están no asilo de Bilbao, de Barcelona ou de Ponferrada, e que se vai recoller aí. Iso non se vai dar. Entón é urxentísimo recoller. Si sabemos que hai desde hai 20 anos, 20 tantos anos, o proxecto de toponimia de Galicia, si sabemos que hai unha páxina agora aloxada na Real Academia o proxecto Nomear, Galicia Nomeada, pero como a todo, como cando se fala de xulgados de xénero, como cando se fala de millora da educación e da sanidade, hai que meter ao lado das leis, hai que poñer o feixe de diñeiro en riba. E isto non se está facendo. Mirade, excavar un castro ou excavar unha mámoa das 4.000 e pico que hai por Galicia adiante, corren presas e veñen as máquinas de cortar eucaliptos e pasan por riba, pero están aí e levan aí 4, 5, 6.000 anos e hai a presa que hai. Estudar a poesía de Manuel Antonio está publicada, non sei que apareza por aí algún inédito, e hai certa presa.
pero facer recollida de toponimia é o agora ou nunca. Temos sitios, e non sitios deshabitados, na área periurbana de Vigo, como é o Val de Miñor, onde estamos nós, onde xa non hai a quen preguntar, e sobre todo no monte xa non hai a quen preguntar, porque a xente nos anos 60-70 desvinculouse da sociedade rural, desvinculouse no mar, e no mar entraron, para ben, entraron as novas tecnoloxías de emprazamento digital e de busca de pesqueiro e todo iso. Entón, quen sabe, xente que seguramente vai morrer, con 70, con 80, con 80 anos, ou xente que está viva, pero xa non pode ir contigo ao monte, pero está inhabilitada físicamente ou está inhabilitada xa intelectualmente para darche nomes. Entón, isto é urxentísimo. Este proxecto de toponimia da Galicia nomeada deixa que calquera un introduza ali datos. A ver, son nomes, pero hai xente que estudiou xeografía, xente que estudiou historia, xente que estudiou filoloxía, que ten que facer dunha maneira rigurosa. E nós na zona nosa que conocemos ben, temos casi todo o Val de Miñor recollido, miramos auténticas aberracións, de deslocacións, de nomes inventados e todo iso. Entón, quen ten que recoller? Técnicos de campo. E a Xunta ten que orzamentar iso, está a toponimia na última lei de Patrimonio Cultural de Galicia, está contemplada como un ben inmaterial, un ben cultural inmaterial de primeira orde, pero non se está facendo. Di moitas veces Ferrín, cada vez que dá unha charla e alude á toponimia, que quizás seamos o país do mundo onde estas mulleres con pano na cabeza, estes homes con boina, teñen máis topónimos aí. A foto que estades mirando, que das poucas costas liñais que hai en Galicia, iso é Oia, e ao final está a vila máis bonita que non a vedes do mundo, que é Baiona, pero está así á dereita. Aí todo a recollida de toponimia de parte da Talasonimia fixo Roberto Rodríguez Álvarez, tivo un informante na aldea de Torroña que lle deu, Albino, o 30, que ainda vive con 87 anos, que lle deu 972 topónimos. E Anxo Rodríguez Lemos en Baíña, unha persoa sola, Juan Manuel dos Eidos, deulle 700 e pico. Pero esta especie está a punto de extinción. Isto é con eles, cando morren e vayan para o cemiterio, para o crematorio, pois van morrer un montón de información. Nos, antes de usar a ferramenta esta mapa de sombras que hai no Plan Autonómico de Galicia ou noutros programas por aí, xa sabíamos onde estaban todas as minas de ouro de Pinsás e de Vilachán. Un home, Pepe o Piedra, díxonos con topónimos e todo onde estaban as minas auríferas e onde estaban as minas de wolframio dos anos 50, non dos anos 40, dicían, son da guerra da Corea dos anos 50 que estiveron, con nomes, apelidos, a xente que tivo os furanchos, como se chamaba a empresa, e todo isto vais a perder. Por iso somos tan teimudos ou teimosos en querer recollela. É un aspecto aínda máis raro dentro da toponimia é a talasonimia, querer ou ter que nomear o mar. E cando se estuda a toponimia, desde o punto de vista filolóxico, interesa a etimoloxía, a evolución histórica e todo isto. Eu sempre digo que a función, por iso toda a terra está nomeada, e onde hai máis presión antrópica, hai máis densidade de toponimia. A función primordial da toponimia, tede isto presente, é a de ser un xeolocalizador. Un neno ou unha nena que nacera no mundo da beira do mar, que nacera no mundo rural, da mesma maneira que aprendía a súa fala materna, o galego, sabedes que agora non aprenden esa cousa tan rara, hai 50 anos, 40, ou xe ainda aprenden, bueno, no colexio de Baiona hai 400 matriculados e falan galego cero, ese xa non aprenderon nada, xa aprenderon inglés. Pois aprendía de maneira natural os topónimos, porque era o horizonte mental que tiña, vai a tal muiño, vai a casa de Celestino, ou vai ao alto do Padornelo diante co carro das vacas que imos apañar toxo ali. E o neno ia de Torroña ao alto do Padornelo, que hai 3 kilómetros en liña reta, e aparecía clavado no alto do Padornelo. Depois chamaban papá e mamá, os avós, os tíos, o quen fora. Pero o alto do Padornelo é un monte que hai ali na Groba. Polo norte, o alto do Padornelo chamase a Meniña das Chans, porque hai unha mamua, unha miniña, unha mamua violada. Pero polo sur chamase o Escaraculado. E polo oeste chamase Outeiro da Xasteira. E polo leste chamase Outeiro da Carvalla, a Regueira de Entras Chamas. É a precisión
total pola necesidade que tiñan dese nome tan raro que lle puxen aquí da apropiación, como lle puxen, de dominio do medio. O medio domínase, decíame agora o Ramón Fábregas, dicía Nietzsche, como era, que as cousas se as nomeas, se as cousas se as nomeas, posúelas, e senón non. Neno, vai co carro aquel monte que hai donde nace agua pola dereita e estamos na extrema con Belesar, onde hai unha pedra, perdeuse. Alto de Padornelo, arriba son as pedras de Padornelo, está todo completamente nomeado. Iso que era unha aprendizaxe previa que era normal nun neno. Temos casos de xente emigrada con 13, 14 anos a América, xente emigrada a Europa que volveu e sabía os topónimos todos, porque os aprendeu nunha idade moi tenra. Cando se recolleu a toponimia dos xurés da parte galega, o informante foi unha rapariga de uns 12 anos, estaba de supervisor o avó por detrás, pero a rapariga deulle nunha tarde 200 e pico de topónimos. Isto é normal e isto vaise perder, isto hai que recollelo. Hai que recollelo con diñeiro porque hai que pagar a técnicos de campo, que o fajan. Despois poñeremos un par de exemplos, e aquí hai 3 aborixes destes, un de Quintáns, dai de Rianxo e 2 da Vacarisa, que fixemos unha recollida a semana pasada, vai semana e pico, como exemplo do que non está en ningún sitio, nin está nas cartas natis, recollendo en Quintáns e na Vacarisa, o mundo do mar, empezando a parroquia de Isorna, e ora a semana que ven imos a Bexo, a Laíño, para acabar de recoller ata Sesures. Entón, a que lle chamamos talasonimia? Porque estou falando de talasonimia, o mellor non me expliquei ben que o que é. Dalle fai favor, Xilberte, para a primeira foto. Ben, chamámoslle talasonimia, o primeiro que chamamos é a franxa intermareal, onde máis presión antrópica houbo sempre. Miradelo nos 10 ou 12 cuncheiros que hai en Santa Treja. Os mexilóns que hai ali, as lapas e os percebes, non nos collían no monte, tiñan que baixar a franxa intermareal. Iso que estades aí, nos recollemos entre a Guarda e Bayona, que hai 30 e tantos kilómetros de costa, recollemos 1200 e pico de topónimos. É unha iniciativa nova dun grupo cultural potentísimo que naceu na Guarda hai 4 anos, o Piueiro, buscade unha palabra en galega que tiña tantas vocais seguidas, Piueiro, que é o peso da rede da volanta. Recolleron agora 500 e pico de talasónimos, porque iban pescar ata a zona da Pobo de Barcín, nunha recollida máis minuciosa, que eu sabía que eu ali fixera incompleta por falta de tempo e de informantes que nos busquei a tempo. Entón, hai entre a Guarda e Bayona, andamos alá polos 1.800 topónimos nun cacho de costa, multiplicade polos 1.900, 1.200, o que ten a costa galega, e iso sale nunha riqueza que se vai perder. Eu fixe unha sondaxe hai 12 anos cun dorneiro de Ribeira, xa o pobre onde irá, xa era maior daquela, chamábase de apelido Cadórniga, e sabe, pero a xente que ten os aparellos novos de navegación non aprendeu casi ninguén. Entón, é unha riqueza tremenda que se vai perder. Pois o primeiro que chamamos un talasónimo é esa franxa intermareal, esa subida, baixada das marés do ano 2020-2022, que a xente cando lle explicas que hai 15, 12, 18, 20.000 anos co Burm, iso había que andar 60, había que andar ata batimetría 12 metros, había que ir a bañarse, xa non digamos nos ris, por fora da illa, non che o creen, e é así, por isto. Bueno, os xacementos que habería ocultos se permanecesen no tempo, non? Paleolíticos. Entón, esa baixada donde hai argazo indispensable para estercar a terra cando non había esterco químico, e donde van os caramuxos, os congros, os barbados, os mexilóns, os percebes como aproveitamento potente económico de hoxe en día. Eu recollín aí con Albino Javirro, que é o alcuño da familia. Empezamos en Bayona e íbamos en Moujá, xa levamos 12 km de costa, era pum. Son computadores auténticos. Por qué? Porque se el lle di en Cabo Silleiro ao fillo hai unha manta de percebes, Cabo Silleiro, dende o Lobo a Carral e a Devanadora hai 1 kilómetro. Se lle di que na atravesada hai unha manta de percebes, polo sur da atravesada, o fillo vai hasta de noite ali. E falta lle fará para que non o collan porque están en veda. Bueno, son a estrategias de dominio do medio. Se Recamar lle pediu percebes para unha boda, hai que buscalos. Non vai a leválos outro.
A franxa intermareal, e xa entendedes ben por qué. Ben, é tamén, chamamos tamén talasonimia, a esa liña que mirades o fondo de montañas, son as marcas que usaban os mariñeiros para posicionarse no medio do mar ata hai 20 ou 30 anos, cando non había GPS. Parece moi fácil, pero é complicadísimo. Por exemplo, unha das marcas que hai, o penúltimo monte que mirades ali, aquilo é Peitieiro, ali en Gondomar chamanlle o Alto das Hallas, ten outros dous nomes máis, depende desde que parte mires o monte, xa extremando con Tui, con Malvas, detrás está xa o Aloia, tiras unha liña imaginaria daquel último, vou salir de cámara, a marca Horda, tiras unha liña pola Virxe da Rocha en Baiona, esa liña é infinita, chegaría, non sei se a Boston ou ao Río de Xaneiro. Entón hai que cortala, e córtase, sabémolo por un caderno de marcas do que falarei despois, cunha liña que ven do segundo mojote de Santa Treja, alto do Facho, á ventana do norte de Faro Novo de Silleiro. A precisión é total, e onde cadran esa confluencia, ese corte de marcas, iso chámase a laxe da marca Horda, que ten 8 brazas de fondo e dá tal peixe, tal feixe. Así, dúcias e centos de marcas nos mariñeiros, como dixo o ínclito, de ben que había en Baiona e en Panxón. Iso chamámoslle talasonimia, porque esa marca Horda, acabamos de decir que para a xente de Peitieiros e dali, son as marcas, e o Alto das Hallas. Isto que eles chaman o jaliñeiro do norte, os de Baiona chamanlle o fillo do jaliñeiro ou o remo, jaliñeiro do norte, jaliñeiro do medio, jaliñeiro do sur. Aquí xa lle chaman os mariñeiros, chamanlle a marca dos enforcados, e nós recollemos en terra para comparar, e os veciños dai dunha aldeiña que se chama Vilas ou doutro que se chama Prado, chámase a ladeira onde morreu a muller. E hai unha cruz do ano 1960, Melchora Vilas, tiña unha enfermedade desconocida para nós, que era Alzheimer, perdeuse, e cando a toparon, topou no informante que eu tiña, Domingos de Vello, que morreu hai 2 anos, decía, aquí apareceu, estaba ali o nome, pois é a ladeira onde morreu a muller, pois mariñeiros de Baiona e os enforcados. Sabes que pregunta lle fixen ao vello? Dixen, mire, isto chámase a ladeira onde morreu a muller desde o ano 1960. Como se chamaba antes? Quedou frío fulano, pero tardou menos dun segundo. Dixo, ludeiros. Son auténticos, e pasoume co mesmo home de, mira, levamos, nos mapas que levamos, sobreimpresionamos o catastro, no monte daqui desa aldea, de Vilas, hai 55 tomadas, eu tiña 54. E home, é que suaba frío, dicindo, non lle dixen unha, onde queda? Queda debaixo da tomada das Sabias. Tardou, que te dixen antes, mete un segundo, se tardou un cuarto de segundo, a tomada do Pino Seco. E respira, home. Pero estes indios aboríxenos, estes morren todos, e os que quedan non saben. Un estudo feito na aldea Meira ou Meiro, en Bueus, e a xente ali non sei como acaba, que fixo Gonzalo Navasa con alumnos, o avó sabe 500 topónimos, os 500 están casi todos no Marqués de Ensenada de hai 270 anos, o fillo sabe 100, 100 e pico, e o neto sabe detrás da Renault, detrás do campo. Sí, e a pobreza é total. E a información que dá a talasonimia e a toponimia para a etnografía, a antropoloxía, para a arqueoloxía é tremenda. E isto vai se perder e non o estamos recollendo. Estamos estudando de 4 a 4 de Manuel Antonio, que podemos estudar dentro de 50 anos ou de 10, e non estamos estudando isto. A que máis chamamos talasonimia, e vou dicilo, da mesma maneira que o mapa de Galicia ou de calquera parte do mundo está dividido en comarcas, o mar tamén está zonificado. E a Baía de Baiona, que ningún mariñeiro, da mesma maneira que a unha corda non lle chaman corda, que lle chaman cabo, o de corda está prohibido entre eles, o mar está dividido en partes, non lle chaman ría, chamanlle o pejo, que é unha palabra que ven de pélago, sitio profundo. Pero a entrada de Baiona xa é, porque teñen que ter referentes, é o bocal por onde se entra. E o fondo é a boca do río.
E se van á parte de Baredo, é a banda do sur. E dentro da banda do sur hai a Pampa, porque hai moita area, hai Silleiro, polo norte das estradas. Está todo zonificado porque tiñan que falar entre eles onde largaches os tramallos, na banda do sur. Onde vas hoxe? Vou pa Estela, vou po norte, vou pa a costa. Ir pa a costa onde Bayona, ir a esa foto que mirastes antes, é ir á costa de Oia. Tamén é Talasonimia. É Talasonimia tamén as instalacións portuarias, os espijóns, os muelles, peiráns, os faros, as balizas que teñen nome, todo iso, as casas dos mariñeiros, hai casas de mariñeiros en Oia, a Pescadoira, que está documentado no século XII, xente moi brava que veu de Malvas, parece que eran 11 familias, a poboar aquilo para que pescaran para os frades do mosteiro de Oia. E se non saberíamos para onde viñeron, está documentado xa nos tombos no tombo do mosteiro de Oia. Ben, é o máis sorprendente de todo o fondo do mar está nomeado e categorizado. O fondo do mar non é homoxéneo nin moito menos. Eu soño moitas veces se marchar ao mar, como cando lle pasou a Moisés que se abriu o mar roxo para ver que hai debaixo. Debaixo hai outeiros, hai chans, hai acumulacións de area. Todo iso está nomeado. Eles saben se hai pedra, se hai... É porque teñen que sabelo. Porque se hai area danse peixes planos, agora vou falar disso tamén, se hai un cabezo, que chamamos nós, na Arousa, ou por aquí supoñen, bueno, aquí estamos na Arousa, claro, aquí é un con, aí danse robalizas de peixes, deses peixes que cheiran forte, e curvelos que nacen, que se crían nas pedras. Todo iso está nomeado. É como un mariñeiro que malamente sabía nadar, casi ningún deles sabe o que hai a 10, 15, 20 brazas de profundidade. Saben a profundidade que hai e saben a natureza do fondo do mar. E depende da natureza, teñeno nomeado. Se é unha manchiña pequena de area, a mitad deste escenario, así, iso chamanlle en Bayona unha hallada, depende, habería que recollelo por todas as rías, unha hallada. Se a mancha é enorme, chamanlle Olimpo, non o de Grecia, separado, Olimpo. Se é alargada a mancha de area, chamanlle un rejo. Se é a confluencia da area coa pedra, que aí danse las hostas e labañeiras, nécoras, aí chamanlle a beirada. Tamén lle chaman a beirada onde escantila a plataforma marítima e pasamos dos 50, 60, 100 metros, pasamos a 200, 300, onde se dá a Castañeta. Está todo nomeado e categorizado. Cun aparello que non compraron nin en Mediamar, nin pediron por correo electrónico, por tal. Isto é de familia rica, é un chumbeiro con grasa de porco, de vaca aí. Isto largábase, que é o verbo que eles usan, pola borda. E cando facía isto, a 8, 10, 20 brazas, paraban. E cando alaban, que é o verbo precioso que teñen para recuperar as redes ou para recuperar este peso, iban medindo brazas. Iban medindo brazas e saben que aí hai o fondo de tal brazas para marcar para outro día. Pero aquí, pejado a grasa, pois ven a impronta do arneirón, se hai pedra se cría arneirón, area, ou ben lama, ou ben cuncha, ou ben pedra, e se ven óxido de ferro. Hai un naufraxo aí debaixo, onde hai un naufraxo, hai un criadeiro de peixes, non? E con este simple aparello, que podía ser tamén de pedra, sempre con caballa abaixo, dominaban, por iso lle puxen o título da conferencia, dominaban o seu mar. Eu entrevistei a un vello nacido en 1916, a Pepe Selegante, que cando fixen cálculos, conocía como a palma da man máis de 100 km cadrados do mar de Bayona e Panxón, e deixou no escrito íntegramente en galego nos anos 50. Que, bueno, esta é outra libreta que ainda teño que entrevistalo rápido porque anda nos 93, e normalmente a esas idades. Do Maginó, é unha libreta que ainda non publicamos, espectacular. Mire, por que lle chaman o Maginó? Porque cando vivía en Bayona, a veciña do lado, unha velliña, arrumbáballe, 1955, arrumbáballe as hachas de leña moi ben, e dixo a vella, isto está dereitiño como a liña Maginó. E Maginólle quedou o vello. El chamase Fernando Acevedo, pero o dos alcuños no mundo do mar é outro mundo máis. No coro de voces bayonesas, repartía, non sei, no sobre, non creo que fora diñeiro, porque cantaban de val, non sei, repartiríalle as partituras, non, que o solfeo non saben como é. Non sei, as cancións que cantaban aquela xente. Antonio Misa Freire, que non existía o fulano. E depois dese conta o fulano,
Di, pero se eu son o indio toda a vida, se non me dis Antonio Indio, pois nin el sabía como se chamaba. Entón, o indio, hito, eu son o indio, e o indio recibiu o papel porque non lle acordaba o nome dela, acordaba o indio, iso tamén non é talasonimia, é outra cousa. Un inciso de 30 segundos. Bueno, xente que agora está de subdirectora, el e a muller, en Xerais, cando eran alumnos de Gonzalo Navasa, mandoulle recoller sobrenomes, alcuños da zona de, aquilo é Salvaterra, e recolleron, e chegaron un sitio, a unha familia que lle chamaban os Pexejos. Pexejos, en Bayona tamén hai pexejos, era aburridísima, ademais, a Pexeja morreu xa. E os Pexejos, e a veces buscalle explicación, que a familia saberá ou non. Que pasaba? O vello chamábase Horacio. Entón, estes eran os fillos de Horacio. Os fillos de Horacio son os Duracios. E os Pexejos poden ser soltar a caruña, abrideiros, e se non a soltan, son Duracios. Entón, quedaronlle Pexejos a familia. A ver, é como a etimoloxía popular. É que a xente non estudaba porque non podía, non porque non soupera. Ben, quedou entón comprendido, espero, a que lle chamamos talasonimia, esas cinco de maneiras. Bueno, pero resulta que ora poñemos un traballo deses de fin de grau, ou porque dá gana unha asociación, ou porque manda a Xunta, que non vai mandar, nin vai orzamentar, recoller talasonimia. O primeiro que facemos, isto é mentira, pero como se fai así sempre, o primeiro que facemos é recoller rápido. Un baleirado documental, que facemos? E o baleirado documental é consultar, bueno, o museo ten unha boa colección, o Museo de Pontevedra, a Biblioteca Xeral de Santiago ten unha boa colección de cartas náuticas e de portulanos, que é un traballo paralelo, ver que hai. A primeira é de 1390 e tantos, que está en París, na Biblioteca de París, que na nosa zona portaba un nome, Baiona de Miñor. Nada máis, non había máis, porque era moi sucinta aquel portolano, aquela pequena carta náutica dun italiano. E a evolución, temos que verlo, porque topónimos desaparecidos hai pouquísimos, hai ás veces, bueno, un problema co que disfrutamos que estas cartas náuticas están feitas entre Madrid e a Escola Hidrográfica de Cádiz, entón xa vos figurades que isto facíase por triangulación, puñan un punto en terra, puñan un par de barcos no mar, triangulaban, iban recollendo e terían que falar cos paisanos, que nas pedras os nomes non estaban escritos e preguntaban. E así pasa que en Bayona, unha pedra que chamamos o Centuliño, ven el Centollito, outras pedras que se chaman as Jateiras, vienen las Gateras, hai algún topónimo que na vida, hai un topónimo que hai aquí en Boiro, aquí hai a praia do Achadizo, non? Que hai unhas mostras de carballo de madeira antiga. En Bayona temos achadiza. Pois hai que saber latín para saber que iso é el halladizo, ven na carta náutica. Xa hai que o verbo aflare, o que dá en portugués é o axo que, é o verbo achar, que é o mesmo que neste caso unha achadiza para un mariñeiro é un sitio onde achamos, onde aparece peixe. Canto máis adiante imos, as anteriores eran do século XVIII, Vicente Tofiño de San Miguel, brigadier da Armada, fixo un traballo espectacular. Isto é tirado xa, penso que xa é do Madós, a parte de Atlas que tiña o Madós, a densidade que hai xa é moi alta, é raro, é o único que non fun capaz de recoller foi Peñasco de Abra, esa pedra que hai aí, é a cabeza do norte dos Carallóns, ou pode ser a pedra que vole que ferve agua porque bate aí. É espectacular este topónimo, os lobos de Agión, o Agión é o vento do norte, Cabo Silleiro, a pedra que está máis ao norte, sitio de moitos naufraxios, porque, desgraciadamente, porque isto é xeolocalizador para o mundo do mar, e máis é descritivo da pedra que estás, a pedra da realidade xeográfica da que queres falar. Pero eles, sobre todo, as pedras que marca son as que dan peixe e as que coa maré subida, que non se miran pero están ali con pouca agua por riba, ou as que velan cando baixa a maré, cando non baixa, esas márcanas porque son perigos para a navegación. E moi ben conta Ventoso Mariño, cando fala de naufraxio aquí na zona de Ribeira, por Rubedo, por aquí, que estamos, o semblante nosa, a cara nosa, está cara ao oeste, cara aos ventos dominantes que traen os barcos cara á terra. Por iso nos fan unha costa moi perigosa.
Cando queremos facer un baleirado documental dos mapas topográficos dos últimos 20 anos, iso que hai aí é Santa Treja, non? Iso é un auténtico desastre. Nos aí recollemos con Jesús o Patapá, moi boísimo informante. Iso está insado de topónimos. Esta pedra non existe a pedra, pero non se chama así, nin é Punta de Santa Treja, nin nada, é a Barbela, a Praia do Muiño non está aquí, que está aquí, o sea, dislocacións, era un muiño de vento que hai aquí de Tío Jesús o Paragüeiro, Praia de Camposanco non lle chama ninguén, desastre. O único que está ben é a toponimia en Portugal, mira, a Punta do Cabedelo, esa puxeron a ben. Como non era aquí, o do Castro tamén se chama. Pasa. Isto é Cabo Silleiro en Baiona. Pensar que o primeiro gran cabo que hai entre o Cabo San Vicente, fora do que hai en Lisboa, do Cabo Roca, é o primeiro gran cabo que hai nunha costa liñal, que, bueno, saltar en terra para embarcacións non é tan fácil, e ven o abrigo das illas, xa de Xías, de Ons, de Sálvora, e poder entrar nos portos, e poder abrigarse, ou no Neixón, ou no Castro de Panxón, ou Monteboi en Baiona. Este é un gran cabo, non vou explicar algo antes do doutoramento que explica que este cabo está xa na hora marítima, quen fixo a tese de doutoramento, Bernárdez Vilar, demostra, podese creer ou non, fala das illas, do cabo, de todo iso. Mirades que a toponimia é escasa e maleira. Na Bahía de Baiona, que si aquí hai 40 ou 50 topónimos, no Pejo e compañía, nos recollemos 400 e pico de topónimos, pero a eses homes que lle fixo falta nomear a terra desa outra maneira. Esta é unha recollida onde houve unha persoa, un técnico de campo curioso, esta famosa praia do Ximprón, bueno, xa mirades o que é alá en Carnota, iso non está todo, pero está bastante. E pois a bióloga que había en Baiona, que lle demos a toponimia que recollemos, veu de bióloga para aquí, para a Lira, está publicada con moita curiosidade, a raíz de que nos publicáramos un libro, a Talasonimia Costa Sur, bueno, foi encantado de que se remedara en máis sitios de Galicia, recolleuse e publicouse Bueu, 11 de Bueu, está unha recollida moi ben feita tamén, é o que nos queda a facer, senón vais a perder irremediablemente. Ben, outra das fontes documentais que podemos ter é que isto supera con todo o que poden achegar estas fontes oficiais, son os cadernos de marcas. Ten un caderno de marcas de 50 e tantas páxinas, este ten uns 40 ou así, xente educada na Escola da República, escrito en galego, que sería raro, pero é así, coa xerja que eles teñen para, bueno, máis que xerja, a maneira de falar que teñen os mariñeiros, sobre todo coas marcas, vexo non vexo, tapa non tapa, abicado por, é un auténtico espectáculo iso. Este o deselegante, é o que son de Baiona, o Xilberte que non é de Baiona, pero está afincado ali. Cando estamos mirando aquilo, estamos mirando a Virxe da Rocha, a Liñeiro do Norte, do Medio do Sur, estamos mirando a marca dos Enforcados, ou a marca, mirades Enforcados aí. Estamos lá mirando porque está moi ben dibuixado, dibuixaba a lápis na jamela, e depois de chegar a terra, pasáballe por riba con bolígrafo, é unha riqueza. Esta biblioteca do mar do noso país, que a biblioteca do mar do noso país está feita por xente, polo brigadier Vicente Dociño de San Miguel, que tuvo que vir de fora. Está feito por Sáñez Reguar, cando a sombra da ilustración francesa, que fixeran libros sobre artes de pesca, sobre peixes espectaculares na segunda metade bueno, coa ilustración do século XVIII, fixos aquí tamén Sáñez Reguar, pero xente propia daqui que escribira sobre o mar do noso país hai pouca. Escribiron os propios mariñeiros, deixando topónimos e deixando esas libretas, que é raro que en todos os portos non houbera, pero isto non é bestseller e véndese mal, entón non se dá por buscar. Dalle. Claro, e se queremos recuperar a toponimia, non temos máis remedio que acudir, esos son dous molleres, están nas travesas, diante do que han cajado, eles saben na pedra que están, despois dicen que el pescado é caro, non? Mirade que mar hai, para eles o mellor non é nada, pero é perigosísimo traballar aí. Bueno, vai pasando, xa vos figurades, a recollida do Arjazo está moi ben documentada na costa entre a Guarda e Silleiro,
é un mundo, bueno, é algún artigo publicado na revista nosa do Instituto de Estudos Miñoráns por Roberto Rodríguez Álvarez, estaba todo mal, non era ir coller Arjaso e nada máis, o Arjaso chamábase saltar ou salvar a raya, había unha raya imaginaria, a presión antrópica sobre o medio era terrible porque facía falta o Arjaso para poder comer patacas e millo despois, e cando o sol alumeaba en tal pedra, dependendo das pedras que foran e dos sitios, había unha persoa, unha figura, home ou muller, que se chamaba o Ribeireiro, hai algún vivo aínda, estaba no alto dunha pedra, e pegaba un grito, subiaba, tocaba un corno, e dicía, xa podedes. Saltaban a raya, collían un monte de Arjaso, marcaban o tendal para secalo e podían despois traer o que quixeran. Está todo, e despois a igrexa, o conde, o mosteiro, cobraba unha peseta, 5 pesetas por carro, o que fora. Estaba onde había riqueza, había fiscalización dos poderes públicos e non públicos. Bueno, a que está sentada é muller, que era a muller mariñeira rara, xa están xubilados os dous, están pescando diante dos xuncos, diante do navío Jalán, si lestes a praia dos Afogados, o morto, o rubio apareceu detrás desa pedra que é o Centulo para os mariñeiros de Baiona e a Meda para os de Panxón. Nese Centulo, bueno, podo decirlo porque estes que publican cosas de muiños naviculares non se enteran, hai 10 muiños naviculares, mirar que sitio espectacular dai para atrás. Ali hai 10 muiños naviculares, non ven a conto, pero como sei que hai moito arqueólogo, nas pinizas pequenas, en riba da casa desta muller, hai unha pedra con 21 muiños naviculares, podomorfos, coviñas e combinacións circulares. Aí non ian moer, aí non vivían. Isos son sitios rituais potentísimos que non é pertinente falar agora. Dalle, bueno, máis, outro era con vetas, ese era con tal. Aquí un esquema para que miredes Tofiño 1787, agora Xilberti se vai pasando, mirade a riqueza que hai. No mapa de Cuello, na carta de Cuello de 1856 vai aumentando, na de Cardené de 1912 máis, dalle dando, esa xa é a carta náutica xa de 1986, mirade que riqueza hai, xa non digamos no derroteiro de 1908, dalle, e xa en 1915 hai moita riqueza. Dalle para atrás. Piedra Rapa, onde está? Piedra Rapa, a ver, iso debaixo da Virxe da Rocha en Baiona, chámase Rapa Carallos, o que pasa que quedaría feo poñelo. As pedras que son perigosas para a navegación ou onde quedan os aparellos de pesca presos, hai papachumbadas, rapacarallos, ferralemes, o sea que reventaba o leme o timón da embarcación, fan alusión a iso e quedan pejadas. Outra cousa despois, que non é o caso hoxe, que xa me fixo Víctor así coa man para que acabe, estudar de onde proceden os talasónimos. Ese é outro mundo espectacular, non? Este é un mapa mudo que nos puñan, neste caso unha foto que nos puñan antes nas escolas, e lembrades, Pedra dos Picos, Punta dos Picos, Punta Santa Treja, a recollida é esta, mirade. A recollida é esta, eu non son un experto. Aí tedes, espectacular a riqueza que hai, esa zona de presión dos que vivían hai 2000 e pico de anos en Santa Treja. Silleiro, pasou o mesmo, iso na carta náutica ven un pouco máis, ali mirabades Illas Polveiras, Sacarral e pouco máis. Esa riqueza é un espectáculo, e de verdad que excavar e descubrir cosas é precioso. Ora, entrevistar a esta xente, as percebeiras saben, e as arjaseiras como mulleres saben tamén, dalle. Iso é un espectáculo. Unha das procedencias dos naufragios, para atrás, fai favor, a anterior e anterior, unha da procedencia dos talasónimos son os naufraxios. Nos titulamos algún artigo por aí, naufraxios que deixan nome. E mirade dous, esta non, Silleiro, fai favor. Silleiro, como lle dalle para diante. Sí. En Cabo Silleiro, aquí, dalle. O ABC, un topónimo un pouco raro para poñerlle, non? E se das a un toponomista, a un filólogo, daslle o Cunichán, en Baiona a palabra con non existe, que sería moi fácil. Aquí no ano 30 e tantos, un barco que andaba a parella con Rosita, saliu ás 12 da noite, meteuse negua sobre a unha, perdeuse, bateu aquí, era caldeira de vapor, afundiuse, reventou, morreron os 12 que ian a bordo,
e donde hai un afundimento, dixen antes, falando do Seveiro, do Chumbeiro, do Escandallo, que se cría peixe, e o peixe é riqueza e hai que marcalo. Puxeron o nome do barco que se afundiu. O Cunichán, en 1906, viña un barco inglés cargado de semente de algodón de Alexandría para Xascues, para a Gran Bretaña, para a metrópole, e bateu aí. A pedra que hai diante do Cunichán chamase a Travesada. Non era moi bo sitio para ir. O barco chamábase o Collingham. E os de Baiona puxeron o Cunichán porque fixeron unha tradición, o inglés de Baiona. Eu teño outra explicación, pero tal. Na Costa da Morte hai un sitio que lle chaman o Cataín. Ui, se lle das a un filólogo, non cataíban nada aí. O barco se afundiu, hai dúas posibilidades. Os dous chamábanse, non morreron 140 e tantas persoas. Era un barco escola da Armada inglesa. Eu non sei pronunciar inglés. Capitán en inglés. Como se pronuncia? Captain. Pois era o Monitor Captain. O Cataín, se non hai máis pondir. Pero non me digades que non é unha maravilla. Ben, eu se teño que nomear isto, como lle vou chamar? Os 3 pasos. Para os de Baiona, é a parede, porque se queres vir a remos, a motor non sería parede ninguna. A remos hai que dar unha volta de 200 metros por ali, pero hai... a de fora é rapachaquetas, porque non se mira cando sobe a maré, e hai o baixo de sudoeste, hai o baixo alto, e hai a Pedra da Cabosa, onde se fundiu o Rubio da novela de Domingos Villar, dai para atrás, entre o pequena, que é Onza, e a grande, pois é a porta, non hai... E antes pasou unhas fotos aí que estaba todo cajado, aquela pedra branca, pois chamase Corbeiro, o Cancajado, fai alusión a cor, alusión ao jaboteiro se pousan jabotas ali, Corbeiro se pousan corvos mariños, bueno, sigue dándolle. Ben, mal ledes aí, eu lería que non sei inglés, lería un mariño de Baiona, Island Pride, Highland Pride, as altas terras escocesas de que? Do orgullo. Como se chama o sitio onde se afundiu? O Mar do Pride, onde se afundiu este barco, non se recuperou nunca, outro sí. Isto é importantísimo para a arqueoloxía submarina. Os mariñeiros saben perfectamente que se afundiu diante da Negra, que se chama Mar do Pride e que daba o peixe. Un dos gameleros afundiuse o barco, e detrás do barco hai compañía aseguradora, consulado, armador, carabineiro, guardia civil, prohibido ir a roubar, a raquear nada ao barco. E cando ven por Baiona hai cuberterías de prata, xogos de té, os asentos, está todo Baiona cheo disto. Meu avó tiña aquí unha marca porque o irmán Antonio botoulle unha caixa, unha man a unha caixa, e el botoulle o bichero, o irmán botoulle o bichero e rebentoulle a man. Mirade, aquí non morreu ninguén, por sorte, dai para atrás, non morreu ninguén. Morreu un boi, porque era dunha compañía da Nelson Lines que levaba para as granxas que tiña lá na Pampa, na Patagonia, levaba gado vivo, levaba jaliñas de Bresforo, ovellas, levaba touros, sementais, e un deles o pasalo cun cabestrante dun barco a outro, non sabía nadar en aguas galeas, era inglés, conducía pola esquerda, e afundiuse e morreu ali. Iba a contar outra cousa máis do barco este, pero xa non me acorda. E cargara en Vigo 500 toneladas de carga xeral. E Baiona nunca na vida estuvo, estamos falando do 9 do 9 do 29. O sea, a Gran Depresión andaba aí, a fame xa era normal en Baiona todos os días. No ano 29 ainda foi pior. Pero espiollouse Baiona porque viña cargado de pastilla de xabón da Toxa. Se había escuma polas portas das casas dos mariñeiros, aparte de salazóns e de conservas. Bueno, pasa que vou a roubar só 2 minutos máis. Dalle. Tes conectado a recollida do outro día? Ben, isto é clasificar despois, que non ven o caso, non hai tempo agora, de clasificar a toponimia. Pola parte da lá, 3 señores que levan un pouco a media de idade, da aldea de Quintán son Andrés, Jesús máis Dino, da aldea da Vacarisa, que eles empeñados en que con B, non sei, parece que con V, pero toda a vida, recollemos toponimia ali a semana pasada, e ora colledes o proxecto de Galicia nomeada, mirades que hai recollido no río, ou na ría, no río Ulla, e a toponimia que eles nos achegaron é dunha riqueza tremenda, porque está
informando e sabían onde apareceron dúas canoas escavadas e que nas tal, que foron para tal museo, onde apareceu a famosa espada do Ulla, saben en que pozo apareceu, vanxo dicindo todo, onde apareceron ánforas, isto, outro, e saben dos naufraxios, saben de quen eran, saben onde se cruzaba coa barca, vai dando. Isto non se acaba nunca porque foi traballo dun par de horas, rematamos porque non levaba eu máis mapas impresos, hubiéramos chegado a Padrón e subido xa hasta a estrada se facía falta. Mirade a riqueza que hai. Dalle para arriba un momento. Donde están todas as telleiras que están moi ben documentadas. E isto está sin facer. O Pozo da Rubia, pois que haberá un sitio fondo, mirade que precisidade. Antes de que remate, que iso está rematado, pensade que cando recollemos toponimia estamos recollendo unha cousa interesantísima, que son xenéricos, e chamámoslle xenéricos en toponimia o xeito, o vocábulo que hai en cada sitio para nomear unha realidade orográfica. Entón, unha Semana Santa, 7 ou 8 anos, que nos aburríamos Xilberto e eu, empezamos en Bayona e rematamos, fixosenos de noite nas dunas de Corrubedo. E despois estivéramos recollendo toponimia en Covas, en Ferrol, e tal. Recollemos e tamén nos recollemos, agora que estou lembrando, en Portugal, 17 sinónimos de dunas. Duna e duin en neerlandés, que é unha palabra que entraría, non sei se hai 100 anos, 50, 70 ou 200. Tombo, Sabreira, Terrallouso, na Lagoa de Xerfas en Muros, son amalloeiras, na Praia da Hornanda son malloeiras tamén, a Lagoa da Birbiricheira en Caldebarcos, aquela barra de area, son os motroncos, Ondanós son fiales porque teñen fenales, teñen feno en riba, monteiróns, así, ata 17, que están publicados xa. Mirade que riqueza para o noso idioma recoller isto. Unha propiedade, un cacho de terra roubado ao monte, nun sitio son alargos, tomadas, devesas, bousas, matos, cavadas, e iso só lo recolles se faz traballo de campo. Unha persoa non che vai dicir, la toponimia fadiante, non, está che falando, neste caso, de naufraxio, de toponimia, de xenéricos, que tes que recoller ese traballo. A urxencia é porque ou se fai agora ou non se fai nunca. Despois, tiña ya un home, e remato xa de verdad, noutro río, no río Miño, no ano 63, a remates, comezouse a presa da Frieira, entre Padrenda e Crecente, e ali quedaron asulajadas coiñeiras, pesqueiras. Hai un home ali, decía, parece mentira que xa teño 83 anos, ainda me renovaron o carné por 5 anos máis, di, vaya suicidio do psicotécnico, pero bueno. E xa me tiña preparado de aí, como esta mesa de largo, está aquí. Truxeno aquí porque sí. A embrase da Frieira, aquí pasa para a parte de Padrenda, xa pasa para Portugal, para Melgaso, e debaixo, leva o que eu fago outro, achegounos 35 pesqueiras casi non documentadas, no Tratado de Límites ven algunha, pero moi pouca, menos a 7, que non lle sabe o topónimo, pero bueno, habemos de ir á aldea de enfrente, han non decir, os topónimos de todas, onde había cotos do río, onde a agua pasaba estreita, como os pasou en Porto Maior, porque estaban controlando aquel paso, máis arriba, vai pasando, onde cruzaba a barca de Sendelle, que era da familia, o nome de cada pesqueira, sabes o que son pesqueiras no río, non? Para a lamprea e para o sable, sobre todo. Fíxome unha rede de pescar lampreas, un biturón, eles chamanlle rede, cos arcos de Loureiro, con todas as partes. Isto, dígovos que disfrutades e facedes estas recollidas, e vades a ser os máis listos de cada aldea que recollades. O cachón de Grobas, aquí hai minas de ouro, Grobas, cachón, pasa o río encaixado e rápido, e no medio o coto de Grobas. Non as dibuxa así porque sí, puntiagudas porque na punta pescaban corredeiro, que é outra arte de pesca, nesta separación entre pollos, entre pés, é onde encaixaban a rede, o biturón de pescar a lamprea, coante para, primeiro arco, segundo arco, terceiro arco, as tentes, con todas as partes recollía fotografadas, donde máis profundo o río, a profundidade das cántaras, pois mirade que riqueza nun home que xa poucos quedan ali. Bueno, paseime 4 minutos, descontádeme do soldo, vou contente. Graciñas pola atención.
Marta.